Formoso, son o propietario xunto coa miña familia deste establecemento Ibela Muxía. Sabedes, os que coñecedes este establecemento xa, isto é moi pouco fotogénico, ora quito e depois a poño outra vez. Os que coñecedes este establecemento sabedes que é o primeiro hotel literario de Galicia, ecosostible, pet friendly, dedicado ás habitacións e todos os seus espacios ás grandes obras da literatura universal do mar. E no seu momento, cando tomamos a determinación de apostar por un tipo de iniciativa, sabíamos que as experiencias eran moi importantes e queríamos facer vivir esas experiencias aos nosos clientes, aos veciños de toda a Costa da Morte e a toda a xente que se quixera acercar aquí. Do que se trata é de facer vivir experiencias únicas e eu creo que a que vamos a vivir hoxe é unha delas, non? Ter a posibilidade de disfrutar aquí de Luar na Lubre pois é un soño perseguido, soñado durante moito tempo e afortunadamente agora conseguido, non? Detrás disto hai moitísima ilusión, moitísima paixón, moitísima xente apostando tamén pola cultura e que pode demostrar tranquilamente que a cultura pódese seguir celebrando na mellor das condicións sin ningún problema, porque somos respetuosos, somos comprometidos e, sobre todo, sabemos o que temos entre mans. Por tanto, a cultura e o seu sector é o principal responsable, os principales interesados en que todos estes eventos se sigan realizando. Eso sí, con todas as medidas de seguridade, con todo o respeto e con todas as normas COVID, non? Agradecemos a todos vos que estades aquí. Hoxe fixemos deste xardín de Bela Fisterra un auditorio para disfrutar do último disco de Luar na Lubre, un disco que ten moito da Costa da Morte, porque Luar na Lubre en todos os seus discos mira para a nosa terra. E sí que é verdade de que, a pesar de que Vieito Romero, o seu fundador, non é daqui, sí que hai moita xente ligada a esta terra e sí que el teñe un cariño especial á nosa contorna, non? E iso, xunto co esforzo de moitísima xente, como é a Asociación Agalber, que é a Asociación de Albergues Privados de Galicia, xunto con Política Lingüística, do que temos aquí o seu secretario xeral, Valentín García, que en breve nos dirixirá unhas palabras, xunto cos concellos de Cee e Fisterra que fixeron posible, facendo comarca, de que todos estedes sentados encima, en riba da duna. Aquí esta area non é imposta, esta area é natural, aquí comeza a Praia da Langosteira, non? Bueno, pois todos eles fan posible xunto co Xacobeo e coa Xunta de Galicia de que este soño que nun día alguén soñou, que a familia de Bela Fisterra soñou, hoxe sexa unha realidade que vades a ter a oportunidade de comprobar en esencia. Moitos de vos sodes seguidores de Luar na Lubre e non vos vai a sorprender, o que sí vos vai transmitir unha esencia que seguro que só viviredes igual aquí, porque moitas veces, e falábamos hoxe cos amigos, de que as cousas hai que facelas no sitio de orixe, no sitio onde máis se disfrutan, e os percebes mellor na Costa da Morte, e a carne, pois moito mellor noutros sitios de Galicia, a pesar de que en Galicia tamén disfrutamos de moi boa carne, nas zonas interiores de Galicia, non? Pero sí que é verdade de que esa experiencia existencial de vivila aquí, en primeira línea, neste espacio, supoño que vos aportará algo diferente. Eu pouco máis teño que decir xa, só agradecer a deferencia e a sensibilidade que ten todo o Luar na Lubre por estar aquí. A Luar na Lubre.
Palma, que no noso traballo, neste 19º traballo, Vieiras e Vieiras, historias de peregrinos, digamos, de alguma maneira, escribiu un dos grandes recuperadores da arqueoloxía. máis aínda se estamos, como decía Dieito, na casa, rodeados de grandes amigos. Entón vamos a continuar agora de festa con unha canción que está neste novo disco, Vieiras e Vieiros, historias de peregrinos. Esta canción chamase O romance do cego andante. Está nun principio o que a recolleu foi Pablo Quintana, gran música e etnógrafo, e tamén despois, posteriormente, fixo unha versión Emilio Cao, do que antes falábamos en Fonte do Araño. Está recollida nos cancioneiros populares. De que recollían os cantares de cego? Pois nunha época na que era moi difícil subsistir, que o traballo escaseaba, pois ainda era máis difícil se tiñades unha dificultade física, como era neste caso, ser cego. Entón reinventáronse nesta época tan dura, e que facían? Pois iban de pobo en pobo, cantando e contando historias, xeralmente acompañados dunha zanfona. E de que falaban esas historias? Pois de cousas do día a día, de riñas entre veciños, disputas por fincas, problemas domésticos, crimes, falaban de todas esas cousas, pero ás veces tamén falaban de algo maravilloso, que era o amor, non? Este romance de cego conta a historia, que non sabemos se acerta ou non, vamos a darlle o beneficio da dúbida,
dun poderoso conde que estaba enamorado dunha pousadeira. Entón, para que lle fixera caso a pousadeira, el fixose pasar por un pobre peregrino. E díxolle, mira que eu son cego, acompáñame para poder finalizar o meu camiño e chegar con ben, que teño esta dificultade. Entón a pousadeira accede a acompañalo e durante o camiño pasaba unha serie de historias e parece ser que esta pousadeira se enamora deste pobre cego e dille, que curioso que me pretendeu xente poderosa, xente de cartos, eu nunca me sentín atraída por ninguén e mira ti agora que me veño a sentir atraída por un pobre cego. E dille, mirade que eu de cego non teño nada. Eu son o conde Alberto que me fixen pasar por un pobre peregrino para poder conseguir o teu amor. E aí o deixamos, esta historia, se certa ou non, se é unha telenovela da época que agora trasladaríamos a estes tempos modernos. Vamos a pensar en que sí e queremos que disfrutedes con todos nós este romance do cego andante. Boa tarde. En primeiro lugar, para min é unha honra estar aquí con Lugar na Lubre. Lugar na Lubre é o meu grupo favorito e chamarme aquí Protocolo Corno é impresionante. Vamos a contar un pouquiño a historia do corno. Cando estou no Museo da Pesca sempre conto esa historia, que o instrumento, un dos instrumentos máis importantes que se levaba a bordo do barco era un corno, porque se iba sempre a posta do sol a pescar as sardiñas, pero moitas veces viña a néboa. O máis perigoso que hai na navegación é a néboa. Entón, as mulleres, todas as mulleriñas, poñíanse en grupos e baixaban de noite cara a costa. E os mariñeiros viñan bogando sin ver nada. O escoitar as ondas do mar romper nas rocas, nas pedras, os mariñeiros sabían que estaban moi cerca da costa. Tocaban os mariñeiros desde os barcos, tocaban e as mulleres desde terra a viva voz gritando dicíanlle onde estaban. Tende cuidado que estades no cabo, estades en Cabanas, estades en Corbeiro. As mulleres íbanos orientando para que chegasen a porto. Por iso cantas vidas salvaron os cornos e as mulleriñas que tiñan que baixar de noite para avisarlle onde estaban. As mulleres facían de faros humanos.
himno de Galicia porque, saben, en distintas partes de España e do mundo onde vamos piden esta canción. Aquí hai xente desa localidade, sobre todo un gran fotógrafo, Víctor Dieguez, moitísimas grazas por estar aquí tamén. E nada, moi fácil, seguro que a sabedes, e se non a sabedes é moi intuitiva, entón vos pido que cantedes esta canción que leva o nome do fermoso Camariñas!
dicirvos que foi un auténtico prazer. Non estamos afeitos a tocar en lugares destas características, son situacións que teñen as súas especificidades concretas e que, bueno, que teñen a súa complicación, pero en calquera caso estuvemos moi a gusto, moi contentos, e nos despedimos con Tu Gitana para todas e todos vós, e ata cando queirades. Somos vosos igual que vos sodes nosos. Moitísimas gracias.
love.